dun libro que se chama Libro das Mentiras, que é este, e fala das princesas dos contos. Creo que moitas de vós estaredes fartas de que vos traten como princesas, no peor sentido da palabra. Mirade como esta princesa do poema de Emma Pedreira. Sí, a princesa sí. A princesa ergueuse hoxe e partiu todos os dentes, despois de 100 anos dormida, entalada, non saberá danzar. As coxas medraronlle inmensas como murallas cargadas de silveiras, e non atravesou ninguén a súa campa de aire enferruxado. A princesa saenlle enrugas, volvese histérica no cénit dos seus anos, apunta un nome falso en páxinas de contactos e ve como os príncipes prefiren as madrastras. Son dun edípico cruel, son dos que enterran a espada ata empuñadura nas gorxas do dragón, pero foxen ante o sangue menstruado. A princesa ten 200 amigos no Cés, pero o pazo está só cheo de rosas, secos, mazás mordidas, sobredoses de enganos, peites, fitas para medir como medran os peitos como a pócima. A princesa fai spinning, yoga, pilates, porque os espellos volveronlle todas as costas e xa se semella tanto a súa nai. Que a princesa traizou os contos, parte-os pola metade, busca traballo e muda de reino no autobús. A princesa doenlle os pés nas colas da cidade e camiña sobre gumes como a meiga lle resolvera. As medidas cautelares expuxeron a intemperie e a cidade dun cemento vivo que desgasta con cada roce. A princesa móvese pola hora dos bailes, pero ficha antes de sair deixando parte do seu engado prendido na bata do uniforme. A princesa remexe o caldeiro e limpa o forno, e sorrí tristeira porque irmandou coa meiga que tiña aquela terrible fama. Que incómodo contrapunto. O seu corazón está detido dentro dunha caixa, tal como pediran, fixo o cazador o seu arranxo. Pero a princesa sobrevive, córtalle as puntas á alma para que non voe e molla as xemas dos dedos no café, mentre pasa as follas do diario onde se ve detida a cada momento o seu novo espello. E logo, quen será a máis desgrazada neste reino? Justo. De que vai isto? Como o definiríades vos isto? De que trata? Para vos. Do paso dos anos. Esta é a princesa dos contos. Que princesa é esta? Brancanieves. É Brancanieves, sí. É a Brancanieves de Disney. Que lle pasa ás princesas no mundo real? ¿No? É como romper a imaxe, non? Rompe os espellos, rompe ese tópico que hai sobre as princesas, non? Quere escapar dos contos, quere ser libre, un pouco, non? Porque a realidade non é nos contos, non? Un pouco é o que nos conta abaixo Yolanda Castaño, que tamén teño aquí este libro, Profundidade de Campo, e contanos un conto de fadas, tamén cambiado. O conto de fadas de Yolanda Castaño dinos: érase unha vez, así empezan todos, non? Érase unha vez, e ao final do conto a carapuchiña era unha loba, a boiña un leñador, a devoradora unha asceta, a libérrima un completo compendio de dependencias, a mística unha frívola tinguida de temores, o incomprendido un anxo, a princesa un monstro, a frívola unha mística tinguida de temores, o monstro unha princesa, o outro incomprendido un demo, a suposta loba unha absoluta carapuchiña, e o camiño entre o bosque un leñador. Vedes como a poesía nos altera os tópicos, nos cambia o que temos pensado como certo. E os contos cambian tamén, os mitos que recibimos de outras xeracións, non? Somos libres para escribir como queremos e para facer e para ler tamén dunha maneira distinta a realidade. O conto cambia, verdad? Os contos de fadas non eran así, verdad? Pero Yolanda Castaño decide reescribilos así. Vale? Ou, por exemplo, María Reimóndez, no seu libro Moda Galega, fala da moda, non? Moda galega, fala de Bershka, fala das tendas onde compramos a roupa, non? Fala de cousas que nos afectan a todos e a todas. E, por exemplo, aquí fala do Corte Inglés. Como vedes, unha temática que moita xente pensa que non pode estar nos poemas. En inverno,
sobre todo en inverno, todos os camiños levan ao Corte Inglés. Como nunha película mala de ciencia ficción, atraídas polo extraterrestre, unha nave espacial con forma cadrada que acampa entre nós para chucharnos o cerebro a través da tarxeta de crédito. Tan sinxelo, tan indolor, tan de o inverno é moda no Corte Inglés. Onde por Corte Inglés podedes poñer calquera centro comercial ou grande superficie, entendedes? Que é isto? Que nos está dicindo María Reimondo? Que está criticando? O consumismo, verdad? Como nos atrapa, como un extraterrestre, nos abduce. Sí, isto é para que pensades que a poesía pode tratar calquera tema e a contemporánea moito máis. Temas que teñen que ver coa nosa vida. Pasamos a folla e vamos a abrirnos un pouco. A poesía non é unha cousa seria de señores serios e maiores, porque tamén hai sentido de humor. Hai que contar un chiste de vez en cando, ou non. Mirad esta folla. Vamos pro primeiro poema que ten unha intención crítica, pero con humor. Falardes castelán aos turistas. É como esconderdes a Catedral de Santiago cambiándolle por Burgos. Mirad que pequeniño o poema, verdad? Isto non hai que romperse a cabeza, bueno, hai que romperse a cabeza, pero non fai falta estar 10 días escribindo este poema. Hai que ter unha idea, de pensar, de remoela, e poñela por escrito, sí? Gústavos. Ten unha intención tamén crítica, non? Con o noso comportamento con respecto ao libro, moitas veces, que nos avergoñamos dela, non? Incluso ante os de fora. Pero tamén podemos aludir a nosa infancia ou a vosa infancia, máis ben. A fouteza. A fouteza é valentía, valor. Xa tiña pelotas un Goku para ir a rincarse como así as bolas o dragón. Esos poemas están neste libro Haiku do Leo, e son todos así moi breves. Son como haikus, que son poemas xaponeses. E colla o que colla, todos teñen un arco de humor. Disque, titúlase este, Cristo era a hostia. Esta é unha dúbida filosófica, titúlase. E queda pensando o tipo, o Leo, e ocurreselle esta reflexión, que debeu escribir no baño, porque o libro ten moitos retratos de váter. Claro, é que vos pensades... Vos pensades que os pintos, mirad, onde vai o váter. Por aquí había moitos váteres, ou por menos pintadas nos váteres. Mirad. Mirad, cual. Dúbida filosófica. Queredes saber que dúbida ten? E haberá máis gorras dos supermartes ou de piensos Viona? Ou este que lle digo eu a algúns alumnos cando se portan mal nun acto deste e non paran de falar e entonces non nos concentramos, ao final sobre o chocolate. Hai un aí moi divertido que lle digo eu así a algún alumno en plan poño cara de malote, pero non me sai agora, me está portando ben, e digolle, se che dou unha hostia, dá 7 voltas no calzoncillo sen tocar a fuma. Ese ten potencia, aquí está ben. Claro, pero hai xente que ve este libro nun estante de poesía aí posto que di, poesía, ni no abre. Entendedes? Ese é o problema. Non é que vos guste ou non vos guste a poesía, é que se non a probades é como as comidas que non probamos, só así, pola vista, non? Entendedes? O chollo de que vai o tema. Pois é así. Entón, claro, a mí non me extraña que, cando vos preguntei ao principio, ninguén levantara a man e digo, pois o que vos estades perdendo. Carai, que desgracia. Bueno, seguimos. Por onde imos? Vedes que a poesía tamén pode xogar coas imaxes, non? Xa temos estes dos poemas no medio. O de arriba, creo que o entendedes, non? Desperta do teu sono é un verso do que? De quen? De quen é ese verso? Efectivamente. Que hai cultura, un aplauso, que hai cultura. Entonces, Carlos Solla fai este poema gráfico, visual,
que xoga co logo de Galicia e tamén co Z de sono, non? Entón é un xogo metafórico, pero visual, non? O de abaixo, que tamén xoga coa idea de naturrealeza morta. Galicia Ortiz. En vez de Leticia Ortiz, Galicia Ortiz. E naturaleza morta, que é un bodegón. O sea, son como xente conselados da realeza, entón por eso é como un bodegón. Naturrealeza morta. Non? Vedes que o espírito crítico pode ir unido a rirse un pouco, non é tomarse todo tan en serio. E este gustoume porque empeza coa palabra rianxeira. Mirade os de aquí. Bueno, estes do medio son de este libro de Carlos Solla que se chama Regaliza e outras chuchas. Vale? Que tamén vos recomendo. E mirade o da dereita da arriba. Rianxeira, Calvo, Escurís. Está claro. Neste país mandarán sempre los conservadores. Non vos explico o chiste porque se vos perde a gracia. Non, e ademais consideramos xente inteligente para que o pilledes a primeiro. Está neste libro de Samuel L. París, Inflamable. A mí me gusta moito o título, Inflamable, porque o tipo realmente se inflama. Queredes que vos lea algo moi inflamable? Pum! A mí, cando li, incluso me provocou así. Bueno, hai un aquí do amor que vos vou ler. O amor para Samuel L. París, queredes saber o que é? Inflamable. No, di aquí. Se o amor ten bigote, é unha foca. Eu non sei o que é, pero por aquí. Vos? Algo punk. Sabedes o que é o punk, non? Claro, entrar na sala de espera do pediatra, darlle unha patada nos collóns a un neno pocho, romper todos os cabos na cabeza da nai e mirar con cara de cona a enfermeira mentre explicas que o hospital non satisfai as túas expectativas da negación do cotián. E claro, entras na consulta do doutor, chantar de 8 xiringas nos pezóns, chamar por teléfono a policía e mandar a outra punta da cidade e pintar as paredes con bexo e autosuficiencia, sair e coller o neno polos 4 pelos que ten e lascarme con el na cabeza a nai ata que rebente nai e neno, a jarnar que a enfermeira lle poña a tiro a desjarrarle o peito, desfacerlle os riles ata que se confundan nunha masa negra no seu útero, e despois volver a casa subiando unha de sepultura, parando na froitería a comer un estreixe. Eso é poesía ou non é poesía? Inflamable. E vos seguro que nunca o leríades, verdad? Que xente, ignorante. Aí no punto. Tamén, lembrades aquel poema bonito de Rosalía, precioso, e agora digo en serio, Rosalía Pelena, Eu se trouxemos os modernos, pero os clásicos, cuidado, son moi potentes. Rosalía foi a primeira punk da historia. Cando escribiu daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller, pois eu que non as canto, ai, de que a tereis, estaba sendo punk. Estaba dicindo que ela non quería ser unha muller que lle cantaba as pombas e as flores, sino os toxos e as silvas, porque tiña carácter. Todo Rosalía foi a primeira punk da historia. Pero escribiu un poema que era: unha vez tive un cravo clavado no corazón, non sei se aquel cravo era de ferro, de ouro, de amor. Sí? Pois mirades o que dixe Samuel L. París a partir dese verso. Unha vez tive un cravo, perdíme. Tampouco imos facer un drama de eso. Entendedes? Pero para facer estes chistes hai que ler primeiro os clásicos, se non, non nos podemos facer. Están todos aquí, estes. Que máis temos aí? A ver. Claro, a poesía, como vedes, pode falar de calquera tema. Vámonos ao sexo. Mirad este de María Lago, que está neste libro precioso que a mí me encantou, Amantes, xa o título, Amantes. Nada de amor, amor e cariño, sexo, aquí de todo. Amantes, guau, que chulo. Primeiro, 5º premio de poesía erótica, y Dios que sabes, guau, que chulo. Mirade, é tan fermoso o teu colo quente, dille o seu amante, o roce dos pantalóns, o frío, ese latido vivo nas más baixo sostén, a puntiña dos dedos no bico, despois os dentes, a maneira en que traspasas, en que me miras e perdes alento, ese seísmo que estremece o mundo agora é o teu corpo, e con el a inundación. Despois, a calma, a calor do sol no lombo, a pedra nos xeonllos, o descanso.
Despois, erguerme só para te contemplar, calada, perseverando as bolboretas das tuas pestanas en me cubrir de bicos. É tan fermoso amarnos así, sen debernos o nome. Non me digades que isto o ver nunha librería e non o lees, non o comprades. O inexperto. Hai unha parte inexperta, e hai que ensinarse, claro, non? Que ben sabes, amor novo. Os teus bicos son mazás de inverno. A mí gustaríame que alguén me dixera algunha vez os teus bicos son mazás de inverno. Parece un verso precioso. Nacidas para guardar entre a roupa a calor da lencería debaixo da saya. E eu debezo por levar o teu arrecendo nas costuras. Mandade un tuel polo WhatsApp a alguén dicindo eu debezo por levar o teu arrecendo nas costuras. A ver que pasa. Xa que son de xente atrevida, non? A ver que pasa. Gústame. Fala ben do amor, verdad, María Lalo? Describe ben. Bueno, pois está aí. Pero a veces a vida ponse dura. Entón necesitamos xenio, rebeldía, como nos di aquí Lupe Gómez, nun libro que ten un título tamén moi forte, Pornografía. Isto non é pornografía que vos pensades. Combate. A vida é tan dura que cando vou por calquera rúa, todas as persoas coas que me cruzo, vayan como vayan vestidas, son boxeadores. É como que tens que enfrentarte o mundo, non? Para sobrevivir. Pero viene de que ben o expresa, verdad? Contundente este poema. Despois tamén se pode falar do amor, a pesar de que estamos a piques de morrer, como facía Lois Pereiro neste poema, vale? Pero non me vou ler porque ahora temos pouco tempo. Pódese falar das drogas, como este poema de Fran Alonso, deste libro Tortilla para os obreiros, que está ambientado en Vigo. E aquí fala a nai dun fillo que é yonki, adicto a heroína, e fala de como estará o seu fillo. A nai pensa no seu fillo na rúa, pinchándose, e contanos a historia dese fillo. Dormirá meu fillo entirado en calquera portal. Era pequecho, lambón, cagou por ela cos 6 anos, e nunca quixo ir a escola senón xogar a perderse entre o vento nos areais de Rodeira, a procura de botellas de lixivia e latas baleiras cos que me enchía o fregadeiro. Tiña os ollos grandes da nai e na alma a enquedanza negra do pai, e diante dos libros afogaba como un tomate colorado que abre e comeza a ceibar o zume. Dormirá en calquera portal, meu fillo, coa ollada estragada nun punto da infancia e a negrura hipodérmica da alma inxectada nas veas. Un poema moi triste, pero tamén a poesía vale para falar desto. E o da dereita non o vou ler, pero falamos de como de nenos estoupaban a ras meténdolle pitillos nas bocas. Por exemplo. Os dous últimos son para que vos fixedes que un poema pode ter formas moi diversas. A dereita tedes unha en forma de quiniela, un poema en forma de quiniela, e aquí á esquerda un que tedes que ler reflexando nun espello, para saber o que digo. Eso miradeo na casa. Esos son dun libro dun poeta en castelán que tamén vos recomendo, que se chama Raúl Vacas. Esto e eso. E ten poemas así tamén moi chulos. Bueno, estamos acabando. Está descansos, a mí non me queda tempo. Vamos ler unha cousa miña que é primicia mundial. Ainda non está publicada, ainda non está en ningún sitio. Son os poemas que acabo de rematar agora mesmo. Queredes que vos lea algún? E con eso acabamos. Realmente son os textos dunha rapaza que lee a revista Bravo. Non sabía como llamar su atención. Me fui de casa con 18 años. Si ellas fueran chicos, juntas desde siempre y para siempre. Leo algo de esto. Pois hai unha chica que me pasou os seus poemas que nos fala de que sigue unha dieta depurativa. Esta moza di: cambio de onda, desconecto de ver esas series tan suaves que me drogan de rosa, voume por aí só,
dar unha volta, buscar aire fresco, e unha rúa calquera onde os golpes que leve fagan pupa de verdade. A ver se así, con xute de oxígeno, desconecta o móvil e respirando a fondo, poño no seu sitio as ideas e as tripas, a barriga e a cabeza. A ver se así, coa lingua fora, os dedos na gorxa, vomito por fin toda a porcallada que me fui metendo desde moi nova para non morrer dunha sobredose de sorrisos bobos envasados en lata nun estudio de Disney. Shopping girls. Van de compras. Como se de súpeto retumbase no cerebro unha alarma antirrobo, bota a correr pola rúa e fuxe asustada do interior deste templo de maniquís en cabeza, unha máquina trituradora de corpos adolescentes que nos transforma, a prezo barato, en carne prefabricada lista para o consumo de soños de silicona e tallas de anorexia. Pero por moito que fuxo, veñen elas detrás, guapas, divinas, cun sorriso nos benzos, o dedo no móvil e 3 pares de bolsas baixo o brazo. Este é un cuestionario que se chama ¿Es unha chica chic? Vamos facer as preguntas, vale? E despois digo as respostas. As preguntas dese text eran as seguintes. Mordes as unhas ou lévalas a última? Prefires barra de labios ou brillo? Cal é a tua pose favorita? Estás apuntada a clases de dance? Gustan os gatiños como mascotas? Canto tempo pasas fronte aos espellos? Cal é o teu mellor truco de beleza? Como imaginas a un chico que é? E a última pregunta, es feliz? Es happy? Estas son as preguntas. ¿Sí? Queredes saber a resposta da chica? A chica contestou isto. Con esto remato, vale? Se me dá tempo leo outro despois, pero por si acaso. Mordes as unhas ou lévalas á última? As unhas úsoas para rabuñar a pel dos peluches. Prefires barra de labios ou brillo? Prefiro óxido na lingua, cuspe e dinamita. Cal é a túa pose favorita? A posición dunha percha no armario. Estás apuntada a clases de dance? Estou apuntada a unha danza de contradicións. Gustan os gatiños como mascotas? Escollo o negro da pel da pantera. Canto tempo pasas fronte aos espellos? Procuro esquivalos para que non me devoren. Cal é o teu mellor truco de beleza? Dubidar. Non sentirme Evax fina e segura. Como imaginas a un chico de... Cando estamos? Sigue. Como imaginas a un chico de... Case tan perdido como a mí, pero sen tetas? Es feliz? Ni se me pasa pola cabeza ser un parrulo no estanque. E para acabar, esta é unha primicia mundial, está desde sorte. 5 razóns pola que esta tía cortaría contigo, se lle pides de sair. ¿Sí? Vale, se lle pedides de sair a esta tía, hai 5 cousas pola que cortaría con vos, os tipos, vale? Digo, bueno, para que esteades precavidos. Queredes saber? 5 razóns polas que cortaría contigo. Unha, se me fechas portas que non existen. 2, se me envolves en papel de agasallo. 3, se me tocas como un mando a distancia. 4, se me negas moito máis de 3 veces. 5, se me dis que son o aire que respiras.